O porto de Pontecesures foi un dos 6 beneficiados polo plan de limpeza de dársenas que promove a Xunta de Galicia. O obxectivo desta actuación é a retirada dos obxectos que acaban no fondo mariño. A retirada dos espazos portuarios, do fondo dos espazos portuarios, de infinidade de obxectos que de xeito incidental ou a veces tamén de maneira voluntaria pois acaban depositados no fondo e que poden supoñer un problema para as persoas, para os bens, para as propias embarcacións, para os seus motores, para as súas hélices ou tamén para o propio, digamos, ecosistema mariño, non? A actividade levou a cabo unha empresa contratada por Portos de Galicia e a Consellería do Mar e que contou coa coordinación do Gardapeiraos da zona e co apoio da área medioambiental de Portos de Galicia. O procedimento é a través dos mergulladores que van percorrendo este espazo e van sinalizando os obxectos a retirar e despois son izados coa grúa que ten a embarcación que está ás nosas costas e podemos contemplar que están sendo retirados obxectos como rodas, como algún morto, algunha batería, obxectos que non son habituales que acaben no fondo dunha dársena. José Juan Durán destacou a importancia estratégica desta dársena que cada ano é visitada por centos de peregrinos. Pero o alcalde en funcións da vila, estas actuacións son necesarias pola importancia que o río ten para Pontecesures. A dotar non só de infraestructuras para pasaxe ou solamente para tamén actividades deportivas, sino que complementa tamén, e é un desexo deste equipo de goberno, a millora tamén de toda a calidade da auga do noso río, que sigue sendo será, ou pretendemos que sexa durante moito tempo, fonte inesgotable de riqueza non só pesqueira, sino tamén a través de turismo e a través do deporte. Finalmente, os equipos de limpeza retiraron do fondo da dársena máis de 10.000 kilos de residuos.